A Marea de Noia quixo denunciar esta mañá a parálise na que se atopa o proxecto de mellora do servizo de abastecemento de auga no municipio. Un proxecto para eles vital que viría a resolver definitivamente os problemas de abastecemento e turbidez de auga. É verdade que últimamente non se dan problemas de turbidez porque non se deron as circunstancias para tal, pero bueno, non estamos libres de que volva a pasar nun momento. Entón, o que nós queremos é que se saiba dunha vez que está a pasar con esa infraestructura tan e tan prometida, tan anunciada nos medios, da que, como xa é a línea habitual deste grupo de goberno, que é anunciar para nunca executar. Segundo a Marea, van alá 2 anos dende que a Conselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato, anunciara xunto co alcalde Santiago Crespo a licitación da obra, e esta segue sen executarse. Un aspecto que, segundo eles, ven a evidenciar claramente o interese do Partido Popular en querer sacar un rédito electoral desta actuación. Unha vez máis, creemos que o Partido Popular utilizou as promesas para ter réditos electorais e, despois das eleccións, esquecéronse de cumplir con Noia. Non? Estamos en abril de 2018, 2 anos despois, e aínda non está licitada a dita obra. Dende en Marea, no Parlamento galego, xa temos incorporado enmendas para dotar de diñeiro a esta obra, volveremos a insistir nestes momentos con preguntas parlamentarias a instar a executar unha obra dun servicio básico e a non engañar a xente en precampaña electoral. Non vai a ser que queiran utilizar para as municipais outra vez a mesma promesa do que xa deberon de ter feito, e estaremos no Parlamento Galego vixiantes para que isto se faga canto antes.